efectivamente aquí hai unha consulta para aprobar un regulamento non por unha vontade dun goberno local, sino porque marca a lei. Estamos falando dun regulamento que afecta a un servicio público esencial e, polo tanto, é obligatorio que no proceso de elaboración dese regulamento haxa unha consulta pública. O que non é de recibo que unha consulta pública que efectivamente se fai en agosto, pero que se aproba nunha xunta de goberno, se coloca dunha maneira tan esencial nunha web e ata que o Grupo da Marea de Vigo, a través das redes sociais, a través dunha nota de prensa, di que hai unha consulta, é dicir, casi unha semana despois non sai, é dicir, prácticamente o día 20 de agosto, sai o goberno local dicindo, bueno, sí, hai unha consulta para precisamente arbitrar ese regulamento. Tardou unha semana, ademais, no mes de agosto, nunha consulta que se extendía de 12 de agosto ao 10 de setembro, tardou unha semana o goberno local en informarlle a ciudadanía a través dunha nota de prensa, porque o lógico sería remitir un escrito a todos e cada un dos colectivos que poidan ser afectados, o movimento veciñal, asociaciones de consumidores usuarios ou calquera persoa que ao longo destes anos fixera unha consulta no 010 no servicio de transporte. Teñen miles. E máis, aínda non querendo que esta consulta estivera extendida, tiveron 95 aportacións. E o lógico incluso sería poñer algunhas liñas básicas do que se quere facer. A consulta era un folio no que se explicaba que se iba a facer un regulamento e que cada persoa, de feito, a maior parte da xente, pois efectivamente non sabía que hai moitas cuestións que non teñen que ver co regulamento e si co prego concesional, como ten que ver o precio das tarifas, como ten que ver as liñas e como teñen que ver algunhas cuestións incluso sobre o servicio de explotación. E aquí é onde a nos parece que está o truco do asunto. É o único regulamento que nos coñecemos que deixe, claro que un servicio público, porque todo transporte é un servicio público, e claro que o Concello de Vigo está obrigado a prestalo porque ten máis de 50.000 habitantes e ten competencias propias en materia de transporte. Sei que a veces este Concello quere cargarlle a Xunta competencias que son propias, pero esta é nosa, e afortunadamente Vigo é dos concellos, porque se estiveran máis a Xunta de Galicia teríamos o mesmo sistema que teñen para o transporte interurbano, pois por exemplo ter 14 ou 15 concesionarias privadas operando, o que fai difícil, por exemplo, no caso da área metropolitana de Vigo, facer un transporte público integrado. Pero que nos, ademais das máis de 20 enmendas que presentamos, ademais dunha proposta completa de regulamento que presentamos non na fase que lle corresponde ao grupo político, sino na fase que lle corresponde a calqueira cidadano colectivo, presentamos unha proposta completa de regulamento, ademais falada con técnicos que elaboraron regulamentos de outras cidades, donde ademais, obviamente, o servicio se concesionaba ou se actualizaba despois de 25 anos, que é o caso do Concello de Vigo, e polo tanto é obligatorio xa por lei, por unha directiva europea, é obligatorio ter un regulamento, xa non vale só a Carta de Dereitos e Deberes dos usuarios, sino un regulamento que tamén diga cales son os deberes e os dereitos dos conductores e do personal neste caso do servicio de transporte público, pero que vostedes xa poñen aquí unha consagración que é perigosa. E nós nos regulamentos que temos consultado, os regulamentos sempre falan de servicio público de transporte. Vostedes introducen que a prestación do servicio, quero ler textualmente, o Concello de Vigo presta o servicio de transporte público urbano regular mediante viaxeiro de autobús de forma indirecta, mediante a contratación dunha empresa de calquera das formas previstas. Claro, é que iso é como estaba agora, porque se privatizou, se fixo unha concesión privada, pero vostedes o que están dicindo aquí é que iso é absolutamente inamovible, como se foran as tábuas dos mandamentos baixadas do Monte Sinaí. Se vostedes me din que é inamovible, explíquenme que están facendo moitos concellos deste país, e ademais vamos a ir incluso aos números. Os números quedan por amortizar 17 millóns de euros de vitraxa, o que custa o túnel da Porta do Sol. Poderían vostedes amortizar, librarnos do Grupo Avanza e librarnos incluso de ter que sacar unha concesión privada, e incluso perfectamente, eu espero que o novo goberno que supostamente estamos a configurar permita aos concellos crear empresa pública, porque eso é unhas demandas históricas da esquerda política na Federación Española de Municipios e Provincias, e xusto nun cambio de goberno, xusto nun cambio de tercio, xusto cando vostedes saben que Unidas Podemos está trasladando que queremos falar da creación de empresas públicas municipais, veñen vostedes co regulamento que firmaría o señor Montoro, de que isto vai a ser sí ou sí cunha explotación de empresa privada e que non hai opción a plantexar a creación dunha empresa, non digo unha empresa pública, unha empresa mixta o 51-49 como teñen en moitos concellos. Non é un momento
para poñer isto nun regulamento. Xa non vou a falar de que bo que no regulamento aparecen as tipoloxías de billete, que no regulamento aparezan os dereitos dos conductores de Mitrasa, que parecen os grandes esquecidos moitas veces na cuestión de dereitos e deberes dos servicios públicos esenciais, e nos seguimos pensando que vostedes non consultaron a ninguén, porque ni siquiera consultaron ou tiveron a opción de buscar algún regulamento xurídico mínimamente adaptado que está pasando no resto das localidades.